O pasado 1 de xaneiro producíase de xeito oficial o traspaso dun total de 13 unidades de drogodependencias de titularidade municipal en toda Galicia o Sergas, entre as que figuran a de Pontevedra, O Grove, Vilagarcía, Noia e Ribeira. Esta mañá o conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, realizou unha visita ás dependencias desta última, acompañado da delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, da secretaria xeral técnica de Sanidade, Natalia Lobato, e do xerente da área sanitaria de Santiago e Barbanza, Ángel Facio. Durante a visita, Gómez Caamaño mantivo un encontro co persoal desta unidade e puido coñecer de primeira man os servizos e os medios materiais empregados na atención sanitaria. Segundo el, o traspaso faise atendendo a unha bella demanda da Federación Galega de Municipios e Provincias e dos propios concellos, para así facilitar a atención integral dos pacientes e garantir a máxima calidade do servizo. Poñer en valor o traballo que se fai en esta unidade, un traballo transversal, un traballo integral, escoitado cousas moi bonitas, e coa palabra desestigmatización, apertura á comunidade, que son conceptos que creo que son importantes a la hora de avaliar como se traballa na resolución das drogadicciones, tamén o equipo multidisciplinar, a transversalidade no traballo, médicos, psiquiatras, psicólogos, traballadores sociales, administrativos, xente que traballa nos talleres, creo que tamén son cousas moi importantes, tamén poner en valor, por suposto, a aposta da Xunta de Galicia por que a integración de 13 unidades, antiguamente chamadas municipais, de atención á drogodependencia. É unha aposta forte, unha aposta necesaria que vai permitir que a atención a estos pacientes, porque non deixa de ser pacientes, que ten, aparte do problema da drogadicción, outros problemas, sea máis integral e sea máis holística. Insisto, un traballo excelente desta unidade, creo que é exemplar. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, que tamén asistiu ao acto, mostrou a súa satisfacción de que se producise a transferencia da xestión da UCA ao Sergas, o que permitirá poder seguir desenvolvendo o seu traballo coas máximas garantías. Moi agradecida hoxe de que esta sexa a primeira unidade municipal, o que foi casi municipal ata o 31 de decembro, que queredes visitar hoxe. A verdad que como alcaldesa é un orgullo, porque en Ribeira sentímonos moi orgullosos do traballo que durante tantos anos se fixo desde esta unidade. Agardamos que se siga facendo un conxunto dende a Xunta e dende o Concello de Ribeira, porque o que hai nesta casa é máis alá dun equipo técnico, profesional, hai un equipo humano, hai unha familia que leva traballando aquí moitísimos anos e, polo tanto, funciona como tal. Eu creo que iso é o valor, o gran valor que ten esta UCA e que traslada ao resto de UCAs como exemplo de bo traballo debo facer. Creada en 1993, a UCA de Ribeira ofrece unha asistencia integral para problemas de adicción, principalmente alcohol e drogas, a residentes non só deste municipio, senón tamén de toda a comarca do Barbanza. Durante o pasado ano 2025 atendéronse a preto de 900 pacientes.